Bueno, boas noites. Sí. Pero o sonido ten que subir. Bueno. Hola. Buenas tardes. Vamos a empezar. Vamos a empezar, venga. Bueno, empezamos co pleno do día 26 de marzo de 2025. O primeiro punto da orde do día é a aprobación, se procede, da acta da sesión anterior. Algunha cuestión para acta? Pasamos a votala. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade. Punto segundo, <clears throat> dar conta da aprobación da liquidación do orzamento do exercicio 2024. Non o sei. Dáse conta da aprobación da liquidación do orzamento municipal do exercicio 2024, aprobada por resolución da Alcaldía 122/2025 do 27 de febreiro de 2025, que se transcribe a continuación. Antecedentes. Consta no expediente providencia da Alcaldía de incoación do procedimento para a confección e aprobación da liquidación do orzamento do exercicio 2024. Informe da Secretaría en relación coa legislación aplicable ao procedimento a seguir. Informe da intervención da liquidación, de conformidade co exixido no artigo 191 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, que incorpora os seguintes anexos. Estado de liquidación do orzamento de gastos, estado de liquidación do orzamento de ingresos, resultado orzamentario, remanentes de crédito, estado de remanente de tesorería. Informe da intervención da validación do cumprimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria, do cumprimento da regra do gasto e da débeda pública. Fundamentos xurídicos. De conformidade cos artigos 191 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e 89 do Real Decreto 590 de 20 de abril, o orzamento de cada exercicio liquidarase en canto á recadación de dereitos e ao pago das obrigas o 31 de decembro do ano natural correspondente, quedando a cargo da tesourería local os ingresos e pagos pendentes, segundo as súas respectivas contraccións. As entidades locais deberán confeccionar a liquidación do seu orzamento antes do 1 de marzo do exercicio seguinte. Á vista dos antecedentes e fundamentos xurídicos, en base ás atribucións que me outorga a lexislación vixente, resolvo. Primeiro, aprobar a liquidación do orzamento correspondente ao exercicio económico 2024 cos estados que forman parte do expediente de liquidación, que reproducen toda a documentación que regula a Orde Ministerial 1781/2013 do 20 de setembro, polo que se aproba a instrución do modelo normal de contabilidade local, incorporando a esta resolución as magnitudes máis importantes e que resumen a totalidade da xestión económica e financeira da entidade. Resultado orzamentario axustado negativo de menos 24.689,52 euros, o que supón unha situación de déficit derivada da execución do orzamento do exercicio 2024. Remanente de tesouraría para gastos xerais negativo de menos 436.152,9 euros, o que amosa unha falta de capacidade económica, liquidez, para facer fronte ás obrigas contraídas. Cumprimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria, entendida como a situación de equilibrio ou de superávit en termos de capacidade de financiamento de acordo coa definición contida no Sistema Contable Europeo de 2010. Cumprimento do obxectivo da regra de gasto, entendida como a situación na que a variación do gasto computable non supera a taxa de referencia de incremento do PIB correspondente a este exercicio. Cumprimento do límite de débeda, segundo o artigo 53 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Segundo, dar conta ao Pleno da Corporación na primeira sesión que se celebre, de acordo co establecido nos artigos 193 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, E 90.2 do Real Decreto 500 de 1990 do 20 de abril. Terceiro, remitir copia da mesma a través da plataforma da Oficina Virtual para a Coordinación Financeira coas entidades locais antes de finalizar o mes de marzo, de conformidade co establecido na Orde Ministerial 2105/2012 do 1 de outubro, polo que se desenvolven as obrigas de subministración de información previstas na Lei Orgánica 2/2012 do 27 de abril de estabilidade orçamentaria e sustentabilidade financeira. Algunha cuestión en relación a isto? No, esto non se vota, é dar conta. Sí. Bueno, pois pasamos ao terceiro punto, que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. <clears throat> Só había dúas cuestións plantexadas por Yolanda, unha en relación ao tema do 8M, bueno, xa se viu usted, Ana, máis un espacio. Nada, simplemente do 8M dicir que me parece un acto que estaba moi ben. <laughs> Entón quero dalo aquí tamén que quede reflexado, que a verdade este ano se ve un pouco unha organización bastante boa, estuvo moi ben o acto, quero deixalo aquí reflexado. Vale, pois, moi ben, pois queda contestado e queda agradecido o recollido o teu agradecemento. Bueno, en segundo tema <clears throat> que falar do SAP, a ver, nós tamén esperamos que non volva a pasar o que sucedeu nese mes en canto ao retraso pago por parte de empresas traballadoras. Non é un retraso de pago por parte do Concello á empresa. Eso que tamén queremos deixalo claro, de acordo? Esperemos que non volva a ocurrir, creemos que foi unha cuestión puntual e nada máis. Pasamos entonces a rogos e preguntas. Bueno, nada máis unha solicitude. Bueno, non sei se sabedes que está dando problemas a liña baixo demanda famosa, está dando problemas, ao menos que teñamos coñecemento un par de veces, se non máis, se solicitou para o día seguinte para baixar unha xente e non chegou directamente, non pasou. Entonces, despois da negociación que fixéchedes catastrófica, se o pouco co que vos quedades non o controlades, esa liña desaparecerá. En canto os veciños saiban que por moito que a soliciten ni siquiera lla mandan a demanda, pois terminarán obviamente non utilizando. E ao final Monbús cobra por esa liña exactamente igual. Nada, en referencia ao do 8M, simplemente nada, o agradecemento á organización porque foi un acto moi bonito, moi ben planificado, o lugar moito máis idóneo que aquí na Casa do Concello, porque era un sitio moito máis amplio onde se podía, pois, facer outro tipo de actividades. E, bueno, a min personalmente gustoume moito. E despois, como pregunta, preguntar si se van a revisar as obras do Parque de San Xián, porque coméntanos que os nenos da escola non o están a usar porque se encharca e se enchen de lama. Entonces, se invertimos 40.000 euros alí e agora non podemos usar, igual non é moi coherente. Moi ben, bueno, pois moitas gracias e boas noites a todos.